chega moi baixo, deixámoslo aí. Aí está ben. Pois, non, a min. Moi ben, pois comezamos. Bos días, moitas grazas por asistirdes hoxe a esta rolda convocada para facer unha valoración desde o punto de vista galego, desde o punto de vista de Marea, de cal son que significan para nós o proxecto de orzamentos xerais do Estado para Galicia para o ano 2019. Para empezar, xa unha propia comparativa con relación ao ano 2018, onde xa houve unha baixada dos investimentos do 20%, que supuña unha senda de baixada de investimentos reais en Galicia, no noso país, nos leva a unha primeira conclusión, non? E é que os orzamentos do Partido Popular e do Partido Socialista a nivel de investimentos teñen a mesma caracterización e, polo tanto, caracterízanse polo mesmo maltrato ao noso país. Temos un Partido Popular que agora trata de enfrentar os cidadáns co asunto catalán, pero realmente temos uns orzamentos que non difiren dos presentados polo propio Partido Popular o ano pasado, cando gobernaba Mariano Rajoy. Polo tanto, segundo esa lógica política e esa lógica económica, o Partido Popular debería estar apoiando os orzamentos que a nós o ano pasado nos parecían absolutamente insultantes, igual que non o parecen este ano. Polo tanto, a posición é entender que estamos ante un verdadeiro aldraxe para o conxunto da cidadanía e, polo tanto, uns orzamentos que nós non podemos apoiar. E iso eu creo que quede moi claro. O proxecto de leis de orzamentos xerais do Estado para Galicia constitúe un verdadeiro maltrato cidadán ao conxunto da sociedade, a súa cohesión territorial, o seu medio ambiente, o seu tecido productivo, as súas oportunidades laborais e compromete as expectativas de futuro que, sobre todo, as xeracións máis mozas teñen no noso país. Polo tanto, estes orzamentos non nos representan. Non representan o programa político de Marea, nin responden ás necesidades sociais da cidadanía de Galicia. En consecuencia, tal e como están concebidos, non imos apoiar estes orzamentos. A Axenda Galega do Cambio, que é o compromiso político, o verdadeiro contrato político de Galicia coa Marea ou de Marea ou coa Galicia, máis ben, é o noso documento de referencia e, polo tanto, o noso contrato e o que nos obligamos como referente político a hora de avaliar a conveniencia ou a inconveniencia de apoiar uns orzamentos. Polo tanto, para nós, esa Axenda Galega do Cambio non é unha emenda, non é un apéndice do traballo parlamentario nin do traballo político que estemos facendo neste momento do Congreso dos Diputados, nin, polo tanto, pode constituir un apéndice do proxecto orzamentario do goberno de Pedro Sánchez. Aínda que legalmente só cabe xa neste momento introducir a Axenda Galega do Cambio vía emendas, para nós isto non é unha verdadeira emenda, é unha posición política central, é o noso contrato político con Galicia. En consecuencia, exixiremos un compromiso político firme e concreto da asunción dos elementos centrais da Axenda Galega do Cambio ao goberno de Pedro Sánchez. Ou hai este acordo ou non haberá apoio aos orzamentos xerais do Estado. En consecuencia, desde Marea lle exiximos a Pedro Sánchez a apertura dunha vía bilateral de negociación que poida cristalizar nun acordo expreso, explícito e por escrito que modifique sustancialmente este proxecto no que os investimentos da Galicia se refire e que torne este despropósito nunha aposta orzamentaria pola cohesión territorial e social do noso país. E facemos xa tamén unha advertencia temporal. Este acordo deberá de acadarse antes da votación a totalidade dos orzamentos xerais do Estado, pois do contrario non será crible e, en consecuencia, non o apoiaremos. Ten que quedar moi claro, temos que pasar das palabras aos feitos, temos que pasar das simples declaracións de intencións aos compromisos en firme, negro sobre branco, sobre investimentos reais e sobre cumplir coas necesidades sociais e de cohesión territorial que ten o noso país. Gustaríame comentar agora con vostedes determinadas cuestións concretas, que xa son algunhas de dominio público, pero que a nós nos parecen especialmente significativas. Empezando por un tema que é de especial actualidade neste momento, que é a Alcoa e as empresas electrointensivas. No ano 2017 e no ano 2018 había consignados nos orzamentos xerais do Estado unhas cuantías de aproximadamente 150 millóns de euros que hasta este momento non foron executadas. Témolas aquí, partidas do ano 2018, 150 millóns de euros xustos. Pois ben, no ano 2019, sin terense executado esas partidas nos anos 2017 e 2018, se reducen esas cuantías a apenas 31 millóns de euros.
Isto significa que, non téndose executado as partidas de anos anteriores e reducíndose as deste ano, os problemas estruturais que ten o sector eléctrico, particularmente a industria electrointensiva, non se van a mañar nin pola vía orzamentaria nin pola vía da modificación normativa, porque neste momento o goberno de Pedro Sánchez aínda non puxo en marcha os mecanismos de reforma estructural do sector eléctrico que nos reclamamos. Polo tanto, mentras esas reformas estructurais non veñen, a única solución viña pola vía destas axudas a un sector de industria electrointensiva que non solamente non se executaron en anos anteriores, sino que, ademais, para este ano se reducen sustancialmente. Nos reclamamos desde Marea, desde xa, a execución das partidas dos anos anteriores e o incremento da partida para este ano, entre outras cousas porque esa partida se nutre con determinados fondos que pagan as propias empresas en relación ás emisións de CO2 e que, polo tanto, supón a disposición de fondos do goberno para poder dispoñer estas propias axudas. Por certo, dado o incremento de custos que a emisión de CO2 se ten producido nos últimos tempos, deu lugar a que os fondos disponibles sean moito maiores, o cal daría non solamente para manter esta partida orzamentaria, sino para outra cuestión política que nos levamos reclamando estes meses, que é a intervención de Alcoa. Que queremos decir con isto? Queremos decir con isto tamén que os orzamentos xerais do Estado son o momento propicio para que o goberno se comprometa coa industria do aluminio do noso país. É o momento de aplicación do artigo 128.2 da Constitución, é o momento de intervir a empresa, é o momento de que a Sociedade Española de Participacións Industriais tome o control de Alcoa e é o momento de que iso teña un apoio orzamentario nos orzamentos xerais do Estado. Insistimos, existen fondos suficientes para facelo e, polo tanto, como existen recursos suficientes e existe un clima social consensuado arredor do futuro, particularmente de Alcoa e en xeral das empresas e da industria electrointensiva, nos reclamamos do goberno unha modificación tamén dos orzamentos neste punto, porque a oportunidade que ten o goberno de comprometerse con Alcoa, de comprometerse coa área metropolitana de Coruña e co futuro industrial do noso país. A segunda crítica global que queremos facer aos orzamentos do Estado para 2019 é a formulación que se fai do investimento global en infraestructuras. O AVE, tal e como está territorializado o investimento, non arranxa os problemas de conexión interior de Galicia. O AVE non vertebra o noso país. O AVE non suple as necesidades de comunicación interna que no día a día temos as galegas e galegos. Por iso, non podemos estar satisfeitos con que se fagan investimentos no AVE centrifugando investimentos na rede ferroviaria convencional do noso país. Hai unha ausencia total de proxectos de cercanías que sí vertebrarían a mobilidade diaria, particularmente na área metropolitana da Coruña-Ferrol. Adoece completamente de ningún investimento Ferrol-Coruña, tampouco Coruña-Lugo, Lugo-Ourense ou todo o FEBE entre Ferrol e Ribadeo. Isto é o que pode vertebrar no día a día o noso país e é o que botamos en falta. En segundo lugar, botamos en falta tamén a falta de conexión ferroviaria co porto exterior da Coruña, a falta de mantemento da mirande parte das estradas, que, por certo, supuxo nos últimos anos un incremento da sinistralidade viaria a consecuencia dese déficit de mantemento e, pola contra, sigue afundando o goberno do PSOE no que xa facía o goberno do PP, o despilfarro da A57, ca connivencia do goberno de Pontevedra. Nos entendemos que a A57 é innecesaria, que o que se está vendendo como a circunvalación de Pontevedra é realmente, como está recollido na Lei de Estradas do Estado, unha autovía paralela á AP9 que, polo tanto, non debe de ser construída. O que hai que facer é liberar de peaxe a AP9 para que poda ser realmente a vía de comunicación que xa constitúe de feito. Queremos facernos tamén unha pregunta moi específica e que diriximos tamén directamente ao goberno de Pedro Sánchez. Por que hai un castigo tan acusado á área metropolitana da Coruña? É algo que nós non comprendemos. Non hai unha condonación da débeda do porto exterior da Coruña, a pesar de que si hai da de Valencia en condicións análogas. Isto implica a continuidade no tempo da ameaza do uso especulativo dos terreos do porto da Coruña, algo que para nós é inaceptable. Non podemos condicionar o futuro da cidade a unha actuación especulativa con uns terreos que deben de servir para abrir a cidade ao mar e que, pola contra, teñen esa ameaza precisamente porque non hai a condonación dunha débeda que si hai para Valencia, cando as condicións son perfectamente análogas e asumibles non solamente en términos políticos, sino en términos xurídicos e económicos. E, polo tanto, emprazamos, e isto forma parte do núcleo central desa axenda galega, a condonación da débeda do porto exterior do porto da Coruña para dar unha solución
non solamente no ámbito económico, senón tamén no ámbito urbanístico, espacial, no ámbito de ordenación do territorio adecuado ás necesidades da área metropolitana. Tampouco entendemos esa incomprensible falta de compromiso ambiental, social e económico que supón a falta de investimentos en toda a extensión que son necesarios para Río do Burgo, e que debería de estar xa comprometido, xa orzamentado e xa previsto para a súa completa execución, e ainda así non o fai. Ben, nos entendemos que estes orzamentos, tal e como se nos presentan, son unha verdadeira provocación, son un despropósito, son unha fuga de oportunidades, de cohesión territorial, unha fuga de oportunidades laborais, unha fuga de oportunidades sociais, unha fuga de oportunidades económicas e, polo tanto, é para nós inaceptable desde o punto de vista político. Nós temos un contrato político ca cidadanía, que é a Axenda Galega do Cambio, e, polo tanto, ese contrato é o que emplazamos a Pedro Sánchez a unha negociación bilateral para chegar a un acordo que nos permita un cambio de posición política. Senón, a oposición política de Marea será non apoiar estes orzamentos. Moitas gracias. Entendo que esa decisión de non apoiar está consensuada cos deputados de Marea no Congreso do Estado. Sí, evidentemente esta é unha posición política de todo o espacio político. Onte a compañeira Yolanda Díaz xa se referiu a que estes orzamentos eran inaceptables e, polo tanto, esa é a situación actual para En Marea. Nos con estes orzamentos non podemos dar o noso respaldo. Pero si finalmente Podemos, os diputados de Podemos apoian estes presupostos, vostede fala da posición de En Marea, dentro de En Marea no Congreso, diputados que son de Podemos, parou con eles para consensuar esta posición ou pode dar esa circunstancia de que haxe diputados que voten unha cousa e outros outra? Non, eso non se producirá porque a posición do grupo parlamentario, igual que a posición do espacio político, é unánime. O noso contrato político con Galicia é a Axenda Galega do Cambio, que non é ningunha anécdota, non é ningún apéndice, é un compromiso político central e, polo tanto, tal e como dixo onte a voceira de Marea no Congreso dos Deputados, Yolanda Díaz, tal e como están concebidos, estes orzamentos son inaceptables. E, polo tanto, como son inaceptables, nós temos que facer unha chamada clara ao goberno do Partido Socialista, unha chamada clara a Pedro Sánchez, a que ten que haber unha modificación sustancial destes orzamentos para que poda haber un cambio de posición política. E onte quedou ben claro e hoxe quero remarcar eso tamén desde o Parlamento de Galicia. Esa agenda que pone como requisito En Marea para que haga un acuerdo esa votación, en que cuantía de presupuestos se concreta? ¿Cuánto tendría que subir la inversión a Galicia para que En Marea apoie? A Axenda Galega está cuantificada nunha serie de fitos que para nós son fundamentais. Eses fitos despois teñen que ter un respaldo económico, pero para empezar teñen que ter un compromiso con relación a determinadas actuacións. Por lo tanto, nós en primeiro lugar ao que remitimos é ao propio documento con relación aos fitos que teñen que producirse. A partir de aí será a cuantificación, pero importantes son os fitos. O que non pode ser é que non se produza ningún xesto en relación á condonación da débeda, por exemplo. O que non pode ser é que non haxa ningún solo xesto investidor en materia de infraestructuras ferroviarias convencionais, que é o que vertebra habitualmente o país. O que non pode ser é que non haxa ningún xesto para a conexión ferroviaria do porto exterior. É dicir, o que non pode ser é que incluso cualitativamente non exista ningún tipo de compromisos. A partir de aí, unha vez que haxa un compromiso firme, serio, decidido e real, porque vimos políticas de xestos, efectivamente, e aí, nese sentido, temos que decir que nos sentimos decepcionados, porque o grupo parlamentario se reuniu varias veces con membros do goberno, previos á preparación destes orzamentos. Lembro a entrevista que mantuveron os compañeros con Meritxell Batet, e, en principio, o ambiente era positivo, porque había de boas palabras boas intencións. Ben, agora é o momento de facer que esas boas intencións se plasmen por escrito. Vimos neste primeiro borrador que non están plasmadas por escrito, por lo tanto, nós temos que facer unha advertencia clara. Temos que pasar dos xestos á acción, temos que pasar das intencións á realidade e, polo tanto, neso será no que nos centremos ao noso esforzo político das vindeiras semanas. E o conxunto da cidadanía de Galicia ten que ter ben claro que temos un contrato con elas, que ese contrato que a cidadanía de Galicia é a Axenda Galega do Cambio e que, polo tanto, estes orzamentos distan moito do cumprimento sustancial desa axenda e, polo tanto, traballaremos para que eses orzamentos cambien sustancialmente no que se refire ao investimento en Galicia.
Sí, mire, está anunciado a nivel estatal que hai un incremento medio dos investimentos do 18,7% para o conxunto do Estado. Ben, pois nós o que sinalamos é que o investimento medio para Galicia ten que ser equiparable ao conxunto do Estado. Non? Por lo tanto, sin entrar en subastas entre comunidades autónomas, o que sí é que o investimento medio de Galicia non debe estar por debaixo do incremento do investimento que é para o conxunto do Estado. E iso dá unha cifra concreta, que é o 18,7% de incremento, e non o 19% de baixada. O que significa, con relación a estes orzamentos, a pouco se fan as cousas, case a necesidade de mellora dun 40% do investimento, tal e como se prevé agora neste proxecto. Por lo tanto, boa fe sí, pero tomadura de pelo non, Entón, aí temos unha cifra, non? Bueno, aí temos unha referencia, Sin que os presupuestos, la inversión para Galicia aumente xa ese 18% de media, en Marea non apoiará. A referencia é que, para nós, o ámbito de referencia é o investimento medio estatal. Nós non queremos e non aceptaremos quedar por baixo o investimento medio. Moi ben, pois moitas gracias pola súa atención.